Evidentemente, falar do xeito poético de Florencio é falar de Valdeorras. E alguén que faga unha lectura da poesía de Florencio sen coñecer estas terras non vai a ter o significado real dos textos do Corgomés. Valdeorras aparece en moitos aspectos. Aparecen os días como hoxe, as poutadas do frío inverno no monte, aparecen os paxariños, aparecen os brincos de cereixas na primavera, aparecen as cores da vendima, as uvas e os vendimaregos, sobre todo aparece a toponimia, aparece Valdeorras con nomes e apelidos, esa inquedanza, esa teima de Florencio por recoller o léxico da terra, e non podía ser menos cos nomes dos lugares. Pero tamén aparecen os seus veciños, as festas, as romarías, a taberna de Córgomo, aparece Valdeorras, eu creo que na súa plenitude. E fala de Valdeorras dende Valdeorras, non deixa de falar de Valdeorras inda despois, na segunda parte da súa vida, nese momento no que a fuxida era imprescindible, onde tiña por forza que comezar unha nova vida, e aí comeza a falar de Valdeorras dende a nostalxa, a morriña, un pouco xogando coa memoria. Pero a verdade é que podemos dicir que é unha memoria que non lle falla, porque creo que as descripcións que fai dende a outra beira do Atlántico de Valdeorras son dunha minuciosidade, dun puntillismo perfecto, recorre todas as árbores. Eu creo que de algunha forma podemos atopar pegadas de toda a historia de Valdeorras, dende a explotación mineira do río Sil, pasando por a actualidade, ese momento no que falas sobre a sociedade valdeorresa, non? Porque non só é a paisaxe, senón tamén Valdeorras. E o mellor para ser un pouquiño máis crítico, para falar dunha sociedade que comeza a deixar de lado a lingua galega por achegarse ao castelán. Pero ao final sempre son moitas perspectivas dunha mesma Valdeorras.